pibe na casa, evidentemente non se mete a iniciar unha aventura na explotación da casa como si tuveran os precios estables ou como si tuveran os precios simplemente como os que hai en Asturias, os gandeiros de Central Lechera Asturiana, por exemplo. E eso é unha desgracia para este país. Que gandeiros que con outros gobernos poderían ter unha forma de vida, por culpa do fracaso das políticas do Partido Popular, aquí non poden vivir do leite. Porque se pode poñer como queira. Os precios e as condicións dos gandeiros de Galicia son os peores de todo o Estado. E pois non é certo que a produción de Galicia sexa tal, o incremento da produción de Galicia nos últimos 2 anos é a última só superada por Canarias, a de menor crecemento de produción. Son os datos do informe, teño aquí diante, a táboa. O menor incremento de produción foi en Galicia. E o precio máis baixo dos 2 últimos anos é de Galicia, con un menos 26,41%, seguida por Extremadura polo menos 21,69%. Non se pode negar os datos. Entón, e vostede me di, claro, é que pechan as máis pequenas. E vostede lle parece ben que pechen explotacións pequenas? Lle parece ben? E non lle parece lógico? É que teñen que medrar as explotacións grandes. É que non queda outra. É que a forza aforcan. É que é normal. É que con este sistema van a quedar poucas e a forza terán que ser grandes. Ese é o modelo que defenden vostedes. Ese é o modelo que vai servir para que no rural haxa emprego, para que no rural haxa vida. Ese é o modelo que defenden vostedes. Unha Galicia con 2.000 explotacións lácteas, por exemplo. Ou lles parece normal que explotacións que fixeron inversións, que fixeron un forte esforzo de mellorar o funcionamento, teñan que pechar por culpa de que vostedes non fan os deberes? Porque vostede tampouco contestou o porqué. Vostede di, mesa de fortalecemento. Sempre están con campañas de publicidade. Sempre están con campañas de publicidade. Canto tempo? Levan 7 anos gobernando. E agora, cando se sentan para facer unha mesa de fortalecemento? E vostedes non fan un balance de todo polo que apostaron? Vostedes que fixeron efectivo para acabar ca situación de abuso da industria e da distribución sobre os gandeiros? Que fixeron? Que fixeron diante do Ministerio para que se cumpla o acordo? Que fixeron vostedes para darlle a este país unha industria transformadora para non competir en desventaxa con outras rexións europeas? Que fixeron? É o que teñen que decir vostedes. Menos fotos de mesa de fortalecemento. Ademais, canta industria había na mesa de fortalecemento? Canta había? Se vostedes non teñen nin capacidade de sentar a industria a negociar. Entón, agora a solución é, no último ano da lexislatura, Feijóo, derradeiro, último, sentar á mesa de fortalecemento para empezar a analizar a situación. Esa é a solución que teñen vostedes. E non facer nada de balance autocrítico do que vostedes fixeron ou deixaron de facer. Que é o que din vostedes, porque é contradictorio ir a Bruxelas a queixarse e a pedir medidas de regulación do mercado. É contradictorio que a posición que tuvo o Partido Popular na negociación da política agraria común, que seguro que lle deberon de decir en Europa a boas horas, cando vostedes estaban acordo porque la liberalización da regulación, os que queremos controlar os mercados somos unhos atrasados, lle dirán a boas horas mangas verdes. E a contradición con decir que todo está ben, isto é unha reestruturación, solo quedan as explotacións máis competitivas a forza, claro, e en cambio ir a Europa a pedir medidas. Por que van a Europa a pedir medidas se todo está tan ben? Que lle van a decir? Sigan así, porque así van a quedar as granxas moi competitivas. Eso sí, emprego destruído, rural despoboado e rural envellecido, pero competitivas a tope. Ese é o modelo que vostedes queren para Galicia? Por favor, dígame, ademais da foto da mesa de fortalecemento, que medidas concretas van a tomar vostedes ante unha situación, ollo, que sea unha situación límite. Non o mismo que as medidas que se poderían tomar no ano 2012 ou no ano 2009 ou 2010, cando vostedes chegaron ao goberno, e que non se tomaron ante o final do sistema de cotas e a liberalización do mercado. Por favor, dé resposta
as demandas dos gandeiros, que non veñen aquí a pasear, non veñen aquí a pasear. Veñen porque hai unha situación grave e está vivendo unha situación moi grave. Moitas gracias.